No Centro Comercial Pontevella viven de xeito moi especial a campaña de Nadal, organizando un programa de actividades pensado especialmente para os nenos e nenas. A pista de xeo realmente está funcionando moi ben, con moita xente. Hoxe empezamos tamén coa exposición de Beléns, que se vai poder disfrutar ata o 10 de xaneiro, máis de 150 Beléns de todo o mundo. Creo que tamén é unha actividade importante. Todos os nosos talleres infantís, dende hoxe xa todos os días, durante todas as vacacións de Nadal, salvo o día de Navidad e o día 1, todos o resto do día pois temos os talleres infantís, xa que hai un conxunto de actividades para que todas as familias e todos os clientes podan disfrutar de Pontevella. A exposición de Belén reúne máis de 150 exemplares de todo o mundo, de tamaños moi diferentes, elaborados con madeira, cerámica, trapo, resinas ou mesmo pizarra.